Tamén fomos a Tabarrela para que o alcalde de Carballedo, Julio Yebra Pimentel, puidera facer balance nesta data e dirixirse aos veciños cunha mensaxe optimista e de esperanza. Como fago todos os anos, quero desexarlles aos meus veciños que pasen o mellor posible en compañía dos seus amigos e das súas familias, fundamentalmente estas festas, porque o Nadal é unha festa para estar precisamente coa familia e con esos amigos íntimos que perduran ao longo do tempo, e dicirlles, ademais, que vexan o futuro con esperanza, con optimismo. Todos sabemos que a sociedade española está a atravesar unha crise profunda en moitos sentidos, non só desde o punto de vista económico, senón tamén desde outros aspectos da vida, e que pensen que o futuro está aí, que hai que ter forza, que hai que ter optimismo, sobre todo os xóvenes que se animen e que se decaten que nos próximos anos vamos a intentar salir desta situación que realmente foi dura, sigue sendo en moitos sectores da sociedade, pero temos a esperanza, que é fundamental, ter esperanza, ter ánimo, ter optimismo para encarar o futuro noutras condicións moito mellores que as que estamos a vivir. Yebra Pimentel tamén fixo unha mirada retrospectiva cara a este 2014. Carballedo é un concello que, lóxicamente, sofre como os demais todas estas circunstancias, todo este período que estiven a relatar, pero, bueno, dentro do que cabe, fomos capaces de manter as infraestructuras que temos, de prestarlle, na medida do posible, os servicios que viñamos a prestar a todos os veciños, que facemos todos os esforzos para mellorar as súas condicións de vida, e, bueno, un alcalde, sinceramente, nunca está satisfeito da súa labor, porque se percata de que as necesidades son moito máis das que parecen a simple vista, de que a problemática do veciño é moita, e que non se dá arranxado todo, lóxicamente, porque non temos os medios, somos as administracións máis próximas aos veciños, pero realmente as que teñen menos recursos económicos, e entonces eso a veces produce unha certa impotencia, pero, bueno, no ánimo de toda a corporación e de todos os veciños está o superar todas estas circunstancias, e penso que, bueno, sin estar totalmente satisfeito, somos capaces de empezar a ver xa unha luz, un camiño novo que nos vai a levar a estar mellor e darlle aos nosos fillos un futuro millor do que nós disfrutamos, e moito millor do que disfrutaron os nosos antepasados. No que se refire ao futuro inmediato, os desexos concretos para facer realidade no 2015 tamén se teñen en conta. Evidentemente, eu teño un sono, teño moitos, pero, bueno, díxeno moitísimas ocasións, estou empeñado en acadar a residencia de terceira edad para os veciños de Carballedo, porque creo que é unha necesidade moi demandada por toda a poboación. Estou empeñado nelo, estamos barallando todas as fórmulas posibles, todos os esforzos que haxa que poñer en riba da mesa, farémolos. Espero poder decir que remata con éxito esta xestión.